Coxiño bon xamón, tamén temos moi bon mel. E a mellor auga do mundo, e a mellor auga do mundo está nas serras do Caurel. E a adresa da Rogueira, que é moi digna de ir ver. Claro que sí. Sempre andan pola Queimar e nunca che lles pudo arder. Porque eso é selva virgen, porque eso é selva virgen, só la temos no Caurel. E os turistas que aquí veñan, uns vanse e outros ven, e atopanse no camiño, ponde vades onde vides. Aí vimos che do Caurel, e esta é unha alfombra verde, e este é un paraíso. Estaba sin conocer, e a moitos xa dos que aquí vimos, xa non queremos volver. Compramos cabanas e chozas pa che vivir no Caurel.